A Concellería de Servizos Sociais de Ribeira vai impartir a partir do luns día 19 un curso de manipulación de produtos pesqueiros frescos. Cunha duración de 35 horas contará con 15 asistentes e efectuarase na aula número 1 do CIN ata o 20 de marzo, en horario de mañá. Esta iniciativa está cofinanciada polo Fondo Social Europeo. A Consellería de Política Social e o Concello de Ribeira está dirixida prioritariamente para persoas desempregadas en risco de exclusión social. Os contidos inclúen fisioloxía e anatomía dos produtos pesqueiros, os produtos pesqueiros na alimentación, deterioro de produtos pesqueiros, manipulación de produtos pesqueiros dende a súa captura, na carga e descarga e transporte, condicións hixiénicas das instalacións, manipulación na comercialización e almacenamento, avaliación de calidade e frescura, entre outros. Con a duración de 35 horas, o curso que comeza o luns día 19 contará con 15 asistentes e efectuarase na aula número 1 do CIN ata o 20 de marzo, en horario de mañá de 10 a 12:30.